ti sabendo que vivir é o único antídoto, o imbatível e o quen como a ti o decides pobo meu, quen como a ti sabendo que vivir é o único antídoto e o imbatível navío contra o tempo e as súas densidades, arrolando os neno nena que non dan medrado por los regatos da terra esnaquizándose encerrados, quen despois acerboadamente veña atravesando regueiros a combater as ondas da barbarie. Dis do canso civilizar daqueles que montaron e nunca fábricas de zapatos entrelazaron este voo, abríndonos en pausa cara o exilio. No medio do deserto conservamos a sede, ficamos nus nesa morea de teas feixes de nos levarmos a calón da terra esta fondura, identidade despegada. Peitear vento arrabuñando as augas, torvintes pendurados nun arano, conversar o espanto, a oleosa vertixe dunha brancura primixenia, o lento desfacerse nécoras os caparazóns do tempo a se desataren. Quen como a ti, avilés escorrentase a desta.